Chantada demanda un módulo máis para a escola infantil da rede pública da Xunta. En Marea trasladou este xoves ao Parlamento a proposta para incrementar o número de prazas en 2019, pero foi rexeitada polo Grupo Popular. No mes de xuño a lista de espera sitúase en 12 raparigos e por Chantada xa levara ao pleno local unha proposta que fora aprobada para dar cumprimento a esta demanda. Cada ano se rexistra unha demanda de prazas e hai unha serie de nenos e nenas que non obteñen praza na mesma. Este ano estamos a falar en xuño dunha lista de agarda de 12 familias. Levamos a proposta porque ademais acadou un consenso no pleno de Chantada, no que todos os grupos, menos o PP, votaron a favor de pedir esta ampliación de plazas na escola infantil. Foi rexeitada alegando pois que había outros concellos que tiñan máis prioridade por ter aínda menos rateo de prazas infantís por habitante que Chantada, pero que o que sucede que Chantada cada ano rexistra pois unha lista de agarda que non se dá cuberto e parécenos que con poucos recursos se podería paliar esa situación e garantir que ese servizo tan importante tanto de ensino como de conciliación en Chantada este garantido. Vemos que é a segunda escola da provincia de Lugo das da Xunta que máis lista de agarda ten este ano, polo tanto parecíanos que era prioritario e nos pedíamos que xa nestes orzamentos de 2019 da Xunta pois se consignase unha partida para tal fin, pero foi rexeitada polo partido maioritario que é o Partido Popular. Que significa exactamente dotar dun módulo máis? Sí, as escolas infantís, pois canto menos deben ter 3 unidades para cada etapa de 0 a 1, de 1 a 2, de 2 a 3. Tamén o decreto que regula contempla que se non hai demanda suficiente se pode crear, pois digamos, unha unidade conxunta. Neste caso sería o que pedía o Pleno, e que nós entendemos que pide o Pleno é un grupo máis, por exemplo, onde máis demanda hai é de 2 a 3 anos. Nos consideramos que ou ben, eso será unha cuestión de organización interna posterior, ou ben se crea, pois eso, un grupo máis de toda a demanda que hai agrupando idades, ou ben, pois se aposta por esa idade que é a máis demandada, 2-3 anos, e que se aumente pois en 5-10 prazas ata as necesarias para cubrir a demanda. Inciden en que non se trata dun gran investimento, pero sí dun servizo básico e factible. O que se precisa é pois máis prazas e polo tanto pois máis persoal, e pensamos que eso pois o pode garantir a Xunta, porque ademais tamén o propio Concello sinalaba que estaría disposto a utilizar fondos líder para se houbera que ampliar as instalacións, é dicir, que estamos a falar de poucos fondos, estamos a falar de garantir pois canto menos unhas 15 prazas máis. O argumento dos populares para rexeitar esta petición non lle serve en Marea e por Chantada, dada a demanda real e actual. O Partido Popular dixo que se había unha demanda, se aumentaba esa demanda, que sí que considerarían a posibilidade de aumentar as prazas. Nos preguntámonos cando se fará, porque claro, estamos nunha zona que é a comarca toda sur de Lugo, en que hai un proceso de regresión demográfica. Se seguimos esperando por eses servizos, ao final pois moita xente pois irá a vivir a outro lugar onde teña os servizos garantidos. Vimos que ano pasado tamén a pediatría estivo en cuestión durante o verán. Son servizos fundamentais para os nenos e nenas. O servizo de escolas infantís é hoxe o que máis demanda, o servizo social que máis demanda ten. Hai unha lista de agarda en xuño de 3.800 nenos e nenas nas escolas infantís da Xunta en toda Galicia. Vemos que é un servizo que hai que primar e pensamos que con poucos recursos para as provincias de Lugo e Ourense, que teñen desgraciadamente poucos nenos e nenas, a provincia de Lugo pois apenas 10.200 nenos e nenas en toda a provincia de menores de 4 anos, pois que poderíase cubrir toda esa demanda.